Veña, basta. Estamos ante unha barbaridade, ante un auténtico atentado cultural. Entendemos que é unha barrabasada o que se fixo neste caso, e o que estamos desexando é que as forzas e corpos de seguridade poden localizar as persoas que fixeron estas pintadas, unhas pintadas sin sentido, e unha vez que sexan localizadas, pois o que se vai aplicar é, con toda a contundencia, ca maior contundencia posible, o que é a Lei de Patrimonio, que califica unha infracción deste tipo como unha infracción grave e que leva aparellado unha sanción en torno a 6.150.000 euros. Entendemos que é absolutamente inadmisible un dano ao patrimonio como isto, non ten ningún sentido, e afondando o que dixo don Daniel, é importante que o conxunto da sociedade asuma a conciencia da necesidade de preservar pois o máis importante que ten neste caso pois o que pode ser Santiago de Compostela, como é o seu patrimonio cultural, a importancia que ten a preservación do patrimonio cultural non só como unha fonte de identidade, como unha fonte de cultura, senón tamén como unha fonte importantísima de recursos económicos, e non se pode de algún xeito facer un atentado neste caso contra un bien cultural tan senlleiro como é pois a fachada, esta fachada de Platerías. Agrademos que os corpos de forza de seguridade fagan o seu traballo, e unha vez que así sexa se aplicará a Lei de Patrimonio, e tamén decir que, bueno, que isto é absolutamente reversible, pero o importante é que asumamos conciencia da importancia de que estes feitos, pois, que poden parecer pois pequenas chiquilladas, non o son, nin moito menos, son cuestións moi duras, e son, podíamos casi denominadas como un atentado ao conxunto de Galicia, un insulto a Galicia, porque estamos atentando, neste caso, contra o patrimonio cultural de todos os galegos.